Boas tardes a todos e a todas. Bueno, como levo dicindo estes días, según nos vai chegando información, pois nos vamos trasladando a todos os veciños e veciñas. Bueno, hoxe, pois, sí que nos confirmaron de que, bueno, temos varios casos aquí en Santa Comba de coronavirus que deron positivo. Bueno, pois é a miña obligación, pois, informar a todo o mundo, non? Desta situación. Hasta ahora non tiñamos constancia de nada, aquí pois en ningún momento se ocultou ningún dato, ninguna cousa, pero bueno, están levando con moitísima confidencialidade. Hoxe pola mañán, despois de ter unha reunión con varias persoas, pois sí nos confirmaron de que había varios casos. Por protección de datos, evidentemente, non nos van a decir pois quen son as persoas afectadas, pero sí que quero mandar un mensaje pois dentro do que isto é, pois un mensaje de tranquilidade. Estas persoas están en aislamiento na súa casa, están levando un seguimiento por parte do Servicio de Epidemioloxía da Xunta de Galicia. Están tendo un seguimiento preventivo do Hospital Clínico de Santiago. Bueno, que están controlados, están en cuarentena nas súas casas, e tampouco hai que alarmarse no sentido en que sí que están baixo protección, non están salindo do seu domicilio. Entonces, bueno, sí que é unha noticia que non nos gustaría que houbera, pero sabíamos que máis pronto ou máis tarde que isto iba a pasar, non? De momento, pois, son varios casos, estamos á espera de varios resultados que se fixeron a outras persoas, pero, bueno, en principio é un pouco a noticia que temos ahora mismo. E desde aquí, pois, volver a insistir, volver a mandar un mensaje a todos e a todas de que, por favor, seamos prudentes, intentemos estar na casa o máximo posible, salir única e exclusivamente se é moi necesario, se é moi urgente, e podendo ser facelo unha persona sola. Estamos ante unha situación que é a nivel mundial, unha situación pois bastante complicada, que a veces pois non sabemos moi ben tampouco como actuar, porque bueno, vedes que é algo que nunca pasou, que estamos todos un pouco pois intranquilos, non? Entonces, desde aquí, pois, hoxe mandar un mensaje de tranquilidade, pero sí que, por favor, que nos axudedes a levar isto o mellor posible. Intentar cuidarnos todos, porque se todos poñemos un pouquiño da nosa parte, estou seguro de que isto pois non vai a ser tan grave como pois está sendo en países como Italia, como foi en China, ou como está sendo aquí no noso país, en Madrid, non? Estes días mandábamos un mensaje pois de ser prudentes, de ser cautelosos. A Policía Local, a Guardia Civil, pois evidentemente van a ser un pouco máis duros neste sentido, porque realmente é a miña obligación ahora mismo como máximo responsable do Concello é velar polos meus veciños e veciñas. Entonces non vamos a permitir que 4 ou 5 persoas que parece que toman isto pois un pouco a cachondeo, pois que podan afectar a outras persoas que sí que estamos cumplindo ou intentamos cumplir o máximo posible todo o que nos están mandando, tanto desde o Goberno Central como do Goberno Autonómico, non? Que non quería pois acabar sin agradecer pois o que é o partido da oposición, o Partido Popular. Hoxe pois a súa portavoz María Pose pois sí que estuvo preocupada. Tivemos unha conversación onde se puso a disposición do goberno local para axudar, o que necesitemos pois que está aí, e que isto, pois, como ben decimos, non entende de colores políticos. Aquí estamos falando de vidas, da nosa salud, e desde aquí pois agradecerlle ao Partido Popular todo o apoio e a súa disposición para intentar minimizar os daños. O que pedimos é tranquilidade dentro do que é da problemática que temos ahora mismo, pero sin moitísima cautela, por favor. Quedemos na casa, esteamos na casa. É duro, sabemos que é moi duro, é duro para todos. E as empresas, os autónomos, que sabemos que é un momento moi complicado, un momento que non sabemos o que nos pode deparar o futuro, pero que ahora mismo temos que velar pola salud. Todos eses autónomos, empresarios, que podan minimizar os riesgos, por favor, prioricemos na salud, e depois buscaremos solucións pois po que nos vai habindo, pero ahora mismo o máis importante é velar pola seguridade, pois sobre todo dos nosos maiores, que son os máis vulnerables, dos nosos nenos, de xente que ten patologías. Insistir, non acudir ao centro de salud,
por favor, non acudir ao centro de salud, hai teléfonos para poder chamar, aténdenos desde nas casas, que se é algo de extrema urgencia, pois si eles se porán en contacto con nós, nos atenderán, pero cuidemos aos nosos sanitarios que están expostos, creo que son vitales agora mesmo nesta situación tan complicada que temos, e tamén aquelas persoas que están en establecimientos públicos para darnos uns servicios mínimos, seamos responsables, cuidemos deles como parte da nosa familia, porque van a ser moi necesarios. Isto sabemos que non vai a ser cousa de unha semana nin de dúas, sabemos que se vai alargar, entonces vamos a intentar ser o máis precavidos posibles, o máis sensatos e intentar cuidar. Creo que agora mesmo temos que ser todos unha piña e dar un exemplo desde aquí do noso Concello, dar un exemplo de que somos xente responsable e que realmente estamos facendo todo o posible para que isto non se alargue máis. Nos próximos días, según nos vayamos recibindo información, estades seguros que vamos a ir pasando, non queremos ocultarlle nada, pero sí que tampouco podemos dar informacións que non sean reales e que non nos veñan dos que realmente son os que nos permiten un pouco dar esta información ou non. A veces é difícil acceder a eso, hai moito bulo, por desgracia, pero bueno, as últimas noticias que temos son esas, que hai varios casos positivos en Santa Comba, toca extremar as precaucións, e tamén algo moi importante que xa está andando polas redes sociales, pero bueno, para a xente que non o podera ver, hai unha aplicación que é un test que se pode facer, un test do corona para saber se ten os síntomas do coronavirus, onde xa vos aparece un teléfono de contacto para poder chamar, entrando en internet, marcando o test coronavirus, aparece xa unha pestaña onde pon Sergas, que é o máis fiable que hai ahora mismo. Entón, intentar o que teña algún síntoma, entrar nese test, facelo, e se vos marca un número de teléfono, chamar aí, e desde aí vos informarán e vos atenderán sin problema ningún. Toda esta xente que pudo estar exposta ou que teña un síntoma, un pequeno síntoma, que se poña un momento en contacto co centro de salud e desde aí xa lle marcarán as pautas a seguir, pero por favor, intentemos non acudir masivamente aos centros de salud nin ás farmacias, porque realmente é un riesgo para esa xente que está traballando aí e máis mesmo para a veciñanza, que nese momento poda andar por aí. Desde aquí, darvos as gracias a todos e a todas pola colaboración, e ojalá isto pase pronto e podamos disfrutar outra vez unha vida normal, que realmente é o que todos queremos. Moitísimas gracias.